A ver dónde me quedé antes. Antes. Astral Infection. Kamet Shard. Incremento a mana máximo. Right for it to be in Spain.
¡Ay! ¡Ah! ¡No! Morremos ambos xuntos. Cago en Dios. Eso estuvo ben, estuvo ben. La verdad es que estuvo divertido, estuvo divertido, estuvo divertido.
Antes matei no é deste non fun capaz. ¡Ay! ¡Ay! Toma polo cu. Joder. Está calado con eso. Vou banear esa palabra neste chat. Ah, ahora sí. Joder. Non cae a chave. Dios. A puñetera chave de merda. ¡Ay! A ver se son capaz de apretarlle coa adrenalina ao máximo. Aí está. Buf, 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 buf. Casi o revento todo. Ya chega un momento donde tira un montón de mierda. Está logo como un...
Si, a verdade é que perdeches uns cuantos, pero podes enseñar rápido. Este é a Reina Slime. É un dos primeiros que se mata. Este é a gracia. Normalmente, cando entras no mundo en hard mode, cando matan o muro de carne, o primeiro jefe polo que vas sempre é a Reina Slime, que é esta, non ves que era un slime con corona, rosita e todo? Pois é pola primeira que vas. Pero eu non son capaz de vencelo ao principio, non son capaz. Entonces poderías intentalo o segundo. Que tampouco son capaz. Xa o vencín, ojito, xa o vencín. Pero máis que nada enseñándoche como é a... Utilizo a arma tocha. Eu nunca suelo utilizar a arma tocha nada, o sea, a primeira vez que pleo nunca utilizo a arma tocha, senón é un aburrimiento. Pero solo para que vexas como é. Ai, que non é esta a chave, coño. Esta chave é para abrila... Bueno, por nada, da igual. Tartan os vídeos, o sea, están os vídeos. Onte fixen dous. Onte fixen... O de hielo que che iba a enseñar agora, a máis o destructor. Bueno, chamanlle gusano mecánico, pero... Que... Este é do Calamity. Así é, porque a maioría dos jefes que estás vendo en realidad non son do Terraria original. A maioría deles veñen do... Porque parece que non hai nadie. Non terei falando eu solo. Estás aí? Ah, vale. Parece aí como nun... Pois... A maioría deles son de... Por exemplo, o ollo é original, pero este do desierto, o gosanito do desierto do principio, nada. Por exemplo, estes tres tamén son os siguientes que tens que facer cando entras ao hard mode. Digamos que por orden terías que vencer a Reina Slime, o Cryogen e despois o Seafood, que este é un un gusano que está no mar sulfúrico, aquí ao final de todo. Aquí. Que, ojito, non sei se podes ver que aquí teño unha plataforma feita. Este nivel do mar estaba por aquí. E eu non sei que hostias fixen porque baixei todo por aquí. E creo que foi por facer este burato. Mira como baixou o nivel do mar. Estaba por aquí e acabou por aquí. Sempre armando, sempre facendo das miñas. Pois eu non sigo ese orden. Eu para poder ganar teño que empezar polo Seafood, polo gusano este verde. E ao matar ese consigo unha das miñas armas favoritas, que é un amor-odio. Por qué? Porque normalmente a xente que vai a melee, mar sulfúrico, sí. A melee quer decir cuerpo a cuerpo. En este xogo hai melee, armas a distancia, en plan pistolas, revólveres, rayos láser e todo iso. Magia, que son báculos e libros. Invocación, que invocas bichos. E o rogue, o pícaro, que usa armas arrojadizas. Por exemplo, ti agora estarme vendo xogar a melee, pero por exemplo, se foron con armas de rango, teño arcos. Ves, os lanzallamas, escopeta. Un arco que fai chover e flechas do ceo. Pero máis eu normalmente... Dis que sí, que está comendo é verdad. Eu normalmente sempre xogo entre o que máis suelo xogar é rango, melee e despois rogue e invocación.
Por exemplo, eu odio o mago. Argi sempre era mago. Eu o mago nunca me gustou. Pero bueno, ten cousas como esta, ves, tiras contas de hielo, bolas, dagas mágicas, pistolas láseres de taser, guadañas. O que pasa é que estas armas son soseiras, son soseiras. Pero sempre me gustou moito ir a Belé. Ir a Belé, mira, como estou vindo toda a espada, mira esta que guapa. Está moi chula, moi chula. Vamos a reforjar aquí este báculo. Que esto sería arma de invocación, pero normalmente se basa en invocador. Fai desaparecer cos libros cando un seguir, é verdad. Cando és invocador levas moitos minions, pero cando non és invocador poderás levar un ou dous. Pero bueno, este un ou dous aporta un pouco. E bueno, para enseñarche máis que nada aos jefes, que realmente telos elir nun cacharro, pero enseñareiche o ollo a malo gusano, porque o cráneo ainda non o vencín, e ao non vencelo, pois quero vencelo como corresponde, non vencelo facilmente, quero vencelo como corresponde. Ao mellor xa o biches, non me acordo se xa o viras, pero acordaste do ollo? Pois este sería o ollo potencial. Son dous, e un lanza rayos láser e o outro lanza... Ves? Cando lle falo daño suficiente, transfórmanse, mira. E disparan máis mierdas de todo. Obviamente este... Eu creo que por dificultad os ollos son o segundo máis fuerte. Despois non sei se te acordas do gusano, que había un gusano non no desierto, senón aquí, na corrupción. Pois tá o gusano, pero mecánico, que hai este. É enorme. Mira, aquí está extendido, pero mira. E cando o vas golpeando, vai botando bolas. E tira láseres e todo. Pois o gusano este, xa dixo, eu tuve que vencer o outro gusano e sacar esta arma, que para min bueno, este é a máis fuerte que hai, pero este é da avanzado. Para min esta arma moito me encanta. Problemas que normalmente cando estás neste punto no que estou eu, tes que xogar cousas, o sea, sendo espadachín, claro, tes que xogar espadas ou cousas así que tiren proyectiles, ves? Que este tira proyectiles. Tira un proyectil, a máis vai tirar outro proyectil do ceo, mira. Ves? E isto é teledirigido. Que pasa con esta arma que me gusta moito a min? Non tira proyectiles e é de corto alcance. Pero isto tritura o devorador como a nada, mira. Bueno, estaba sin vida e non me din cuenta que estaba sin vida. Trituroume a min. Se te pillan ca cabeza, mátate directo, casi. Mira. Mira, baixa a vida. Uf. Problema que, claro, teño que estar, mira, acercarme a eles. Isto sí que é cuerpo a cuerpo, mira. Teño que me saltar de encima.
Aí agora o meu próximo objetivo, acordaste do esqueleto? O Skeletron. Bueno, pois agora é o Skeletron mecánico. O Skeletron mecánico... O Skeletron mecánico é moita cousa. Non sei se eu serei capaz de matalo. Agora como estou, non creo. Eu teño que intentalo porque ao final é o objetivo que me toca, pero este creo que é moi difícil. Dixeron que estaba moi desbalanceado, que matalo era moi complicado. Pero bueno, vamos a intentalo, todo sea. Ah, que son dous! Meu cojo un dios, cantos era un solo, agora son dous. Bof, que non... No cojo un dios. ¡Ah! ¿Qué me estás contando? ¿Qué pasó ahí? Despertou o destructor. Bueno, esta é mala suerte. Esta é mala suerte, Que maneira de interrumpir o combate. Bueno. Esta é a derrota asegurada. Este non é estar morto, este é estar aí xa na ultratumba. Este é estar na ultratumba xa. Estou sobrevivindo, non sei como, pero estou sobrevivindo. ¡Ah! No! Que me están facendo na encerrona. E con tantas balas, eu non son capaz de esquivar tantas balas, ó. Encima o gusanoide por aí, polo medio. Que hostión me acaba de dar. Que hostión me acaba de dar. Bueno. Manda carallo. Han molido a palos a Nicolás por calavera. Bueno, iso foi moi mala suerte. Invocar un jefe e que aos 10 segundos se invoca automáticamente outro. A calavera invoquei eu, pero o destructor non. O destructor non invoquei eu, A ver agora. A ver, admito que está difícil, Non sei se é imposible como din, porque ainda é o primeiro combate que fago. Bueno, agora é o segundo. Bueno, xa peleei contra ele máis veces, pero non estaba tan difícil. Antiguamente non tiña dúas cabezas, agora sí. Esta é a miña, Esta é a miña. Outra vez. Non me di... Espera, espera. Espera, non me jodas que se invoca automáticamente. Non me jodas que o destructor se invoca automáticamente. Non pode ser. Non pode ser. Non pode ser. No. Non pode ser, ó. Non pode ser. A ver, vámoslo comprobar agora.
Pois sí. Isto é moi difícil. Isto é demasiado. Isto é demasiado. O único que se me ocurre é reservar a adrenalina, porque a adrenalina cárgase cando o jefe está invocado, pero non pode sufrir daño. Se non sufres daño, aumenta o daño temporalmente non sei canto porcentaje, pero é unha barbaridade. Reservar a adrenalina para cando salga o destructor. Outra cousa non vexo. Non vexo outra solución. O que o pior é que é moi fácil que calquera cousa me golpee. Calquera. Caín pa baixo. No, co destructor encima é moi difícil. No, porque me empezan a tirar calaveras, balas, calaveras, balas. O destructor tápamo a salida. O destructor tápame a salida. Bueno. Vou ter que sacar o lanzallamas, a ver se me axuda algo, o lanzallamas siquera. Está difícil, joder. Contamelo. Cago en Dios.
Sorpréndeme. Bueno, quedou a 5000 de vida. Cago en mis putas. Porque se aburre que o nivel está abaixo. Vaya patinada se acaba de meter. Igual... Bueno, que patinada se acaba de mandar aí. O ego ten ben, cago en Dios. Non hai nivel, di. Que é la hora a monechita do bailo. Ai, pa ti para vir. Non ten rango de mellora nin nada, no, é que non hai nivel, aburro. Carallo. Vai ir pa baile de salón, aí, la salsa. Ai, deixarme abraiado, Estaba vendo tantos disparos que non me estou empanando nin do que está pasando. ¡Oh! Gracias polo pirofo. Ten que vir dar clases. E sei que agora empezou a correr e dixen aí, para maratón de 40 km, dices que para 5. Nada. Nos machetes tocan cables. Non sei, eu esa rapaza así polo pouco como falar dela, non sei como che pode caer ben, na verdad. O sea, non dá aires de caer ben, non che vou mentir. Ou bueno, a min son as vibras que me dá, non dá aires de facer caer. Oh yes, as 3 almas, señores, as 3 almitas. Tamén ao mellor son eu, Tamén ao mellor son eu aí. Que poñía aí cando ganei? The underground hollow has been blessed with consecrated stone. Y la selva se expande sin control. Entiendo.
Claro, non? Home, algún ten que haber para botarlle a culpa. Pero verás como un contra. Ti verás como un contra. Que non, ao ser muller e logo un contra, logo topa. Outra cousa non, pero... No, a ver, ou aburrirse non. Ahora ben, que che guste máis bailar con alguén que sabe, sí. Pero tanto como decir aburrirse e non querer ir. Igual polo que vexo agora moito interés nela xa non ten, non? En plan, xa non che causa interés. Sinceramente non me extraña nin poño culpa. Non che poño culpa. Nin me extraña nin che poño culpa. Sí, ten pinta de que ela... Ten pinta de que ela é das que complican, non? Das que complican a vida. Personas inestables, sí, ó. Vai ti a saber porque se deixaron ela mal o mozo que tiña de tantos anos. O mellor xa estaba hasta os collóns de tanta leria dela. Non sei, en plan, estou dicindo por decir que... Eu diante non estaba, nin sei o motivo, pero... Caralho. Ah. Vai-te a saber, ese que xa non te fíes. Xa non te fíes da palabra.
Lixeiramente, a quen? Pois aí non pensei eu mal tampouco, é que eu non dixen nada. Pero cando che dixen é que non me termina de convencer, non me termina de tal. Porque se me parece tamén moito a Castiñeiras, e mira ti, vexo que non son o único que eu pensaba. É que dá ese aire, dá ese aire. A min esa cousa así doume. Pero esas personas que son así nada más merecen estar solas, carallo. Non por mal, pero... Non por mal que, como digo outro, todos merecemos ser amados, non? Pero... Co tempo vala conocendo. A ver aquel encanto que lle vías, xa non lle ves agora. O encanto ese marchou nos agarros que se trinca. Bueno, eu isto xa o sabes. Xa sabes o que penso. Pero... Me cago en Dios. Unha bendición non me parece. Que eso tamén é cousa de cada un, en plan que a mí non me parezca tal, non ten por que non parecerse a ti. Tampouco dixen que era un orco salido do inferno, en plan, volve a tua madriguera, non, tampouco dixen eso. Pero, non. Como seguro moitos que me gustan a min, ti veles seguramente botas as mans á cabeza e diste, ai meu Deus, a donde foi que ir este home?
Volve a túa cueva! Monstro! A reacción tiña que ser chistosa. Ai. Vale, a pasalo ben. Intenta disfrutalo. Ese era o que tiña que pasar agora. É que quede con ganas. Luis, botame un baile. Ahora non, mala pécora. ¡Chúpala! Baila co gran Majima. Non, que Majima non se rebaixa tan pouca cousa. Cun golfista ou cun enano. Baila co enano. Chúpala. Xa queda no sitio. Xa quedei estasiada.
Madre, 163 de daño, bomba.